música. Sí, sí, escoitaron ben. Porque agora a banda de música de Chapela vai estar acompañada por tres bailarinas da compañía de Danza Porté e vamos facer unha pequeniña mostra dun espectáculo que vai ter lugar mañá sábado no Concello de Redondela, que é un espectáculo donde poderán ver música e danza internacional, aí en Redondela. Temos un cartelinho que verán de seguido nas súas pantallas por si se animan a pasar mañá por Redondela. E o que hoxe nos van a facer aquí é o Sirtaki, que é un baile grego que se fixo moi popular por unha película que protagonizou Anthony Quinn. E agora mismo vamos a ver unha pequeniña mostra. E se quedan con gaños, mañá se saben, ata o Concello de Redondela gozar de música de danzas tradicionais, internacionais. E agora, música coa banda de música de Chapela e a compañía de Danza Porté. Todos, ¿cómo estamos? Pues he traído un convidado especial.